Vou ler un fragmento dun texto meu que prologa unha edición facsimilar de Celso Emilio Ferreiro de Longa noite de pedra. Nas páxinas finais do meu limiar escribín o seguinte: é ben difícil sintetizar nun espazo reducido nin a debatida orixe do poemario, nin a súa plural significación, nin siquera os valores que o converteron en obxecto de culto para tantas xeracións de lectores entre os que me inclúo. Son moitas e poliformes as dimensións que o libro encerra, desde o punto de vista literario e político para a Galicia dos anos 60 e de anos despois. Un libro que por veces se entendeu como alimento para saciar a fame de liberdade, tinguido dunha irrenunciable ideoloxía que pasa pola asunción de presupostos socialistas e nacionalistas, posuidor duns versos convertidos en canción, sobre todo a partir de 1966, polas circunstancias políticas do momento. Que mellor proba da súa aceptación popular, a través das versións xurdidas de tantos cantautores e grupos musicais, transido por unha estimável versatilidade estilística, marcado pola adopción de certo ton coloquialista, por veces prosaico, inzado de ironía e convertido a semade nun exercicio de sincretismo extraordinario no que fusiona esa tradición poética que ven desde Curros, que pasa por Cabanillas e que se atopa con ecoares do espírito das vanguardas dos anos 20. Mais tamén en Longa noite hai textos extraordinarios que falan da evocación da infancia, da fugacidade da vida e a vivencia máis íntima do poeta que compre non esquecer para obtermos unha visión totalizadora deste poemario. Para finalizar, desde a designación que a súa figura gozou para a celebración do Día das Letras Galegas en 1989, pasaron case 3 lustros nos que, fora de concretas e escasas excepcións, semella que a voz poética de Celso Emilio demanda de novo reactivar a atención de todos, particularmente un que anda nos últimos tempos transitando polos vieiros da estética dun poeta irmán, ben próximo en atitudes e modulación de voces como foi Lueiro Rei, estou convencido de que Longa noite de pedra a contar axiña con revisitacións e novas postas ao día, pois as circunstancias que vivimos outorganlle día a día vida nova, alento e perenne actualidade a aqueles versos feitos en tempos de pedra, máis donos dun poderoso escintileo que aínda reverbera con forza de seu.